A Deputación de Pontevedra avanza na rehabilitación dos edificios históricos do Museo Provincial. Xa está listo o proxecto para recuperar o Castro Monteagudo e o García Flórez. É un proxecto feito con moita rigorosidade, con moito traballo. Creo que o Museo de Pontevedra o merece, rehabilitar e recuperar eses edificios o merece. Creo que é un proxecto novedoso, integrador, que busca solucións que van a ser un modelo. Unha das principais dificultades que presenta a actuación é solucionar os problemas de accesibilidade dos edificios. O proxecto opta finalmente por unha conexión soterrada. Actuaríase sobre un túnel xa existente, unindo o soto do xardín de García Flórez e a torre do Castro Monteagudo. Por certo, xa están conectados na actualidade con un paso que non vale para nada, parece o túnel dos horrores, non están. Está conectado agora, para que ter cuidado, bates ca cabeza, si baixas, bueno, un estreitiño, lóbre, húmido, non é máis, pero existe, non existe, aunque non está nin documentado. A compra de Santa Clara e a súa cesión ao Museo de Pontevedra por parte do Concello permitiu a Deputación deixar de lado a construción dun soto co que pretendía solucionar a falta de espazo. No interior dos edificios, as actuacións dirixiranse a preparalos como zonas expositivas. Hai que recuperar a carpintería exterior, hai que, bueno, remozar todo, hai que todo eso. Que, digamos, cara ao público, cara ao que ve de fora, queda exactamente como está agora. Todas as plantas dos dous edificios non estaban, tiñan escalóns polo medio, suprímese, igualase, ponse plataforma única para que non haxa maior dificultade. Hoxe mesmo a Deputación enviou o proxecto ao Concello para comezar co trámite das licenzas. Aínda están pendentes os informes da Dirección Xeral de Patrimonio e de Costas. En estes momentos a Diputación, ten o proxecto, ten os cartos no orzamento, ten solicitados cartos para complementalo e agardo que poida, que en uns meses se poida licitar. O proxecto sairá a licitación cun orzamento de case 8 millóns de euros. Segundo os cálculos da Deputación, esta contía diminuirá de xeito importante durante o proceso. Ademais, van solicitar ao Goberno do Estado unha chega de 3 millóns de euros dos fondos do Plan de Recuperación e Resiliencia para edificios públicos.